Somos da Galiza, somos, temos a terra e o mare. Tamén temos os caciques que non fan máis que a roubare. Tamén temos os caciques que non fan máis que a roubare. Como cada ano, por estas entrañables datas do Nadal e do Ano Novo, que a alternativa para construir unha Galiza con futuro está aquí. Que os galegos non queremos nin tutelas nin tutías. Ti que tes banqueiro, ti que ten motes, roubache los gatos, dime onde os tes, dime onde os tes. Que non che conten contos, Carretando, o podcast da política galega. Benvidos e benvidas, pasaxeiros e pasaxeiras, a Carretando, este podcast que está ambientado nunha autocaravana que ademais vaga pola AP9 e que está condenada a fluir por esta columna vertebral de Galicia. E entre peaxe e peaxe, o equipo de Carretando alumea o seu obxectivo, crear un espazo de análise e de divulgación da política galega. Falaremos da política como unha ferramenta de construcción e non de destrucción, unha ferramenta de consensos, de reflexións e de discusións serenas. Faremos todo isto, ademais, a partir dun xornalismo honesto pero non obxectivo. Queremos ser claros nisto. Traballaremos o mellor que poidamos da man da politoloxía, da man da divulgación e tamén do coñecemento, pero non caeremos no mito da obxectividade xornalística. É imposíbel ser obxectivos. Tentaremos ter, iso sí, un compromiso firme co xornalismo máis lento e interpretativo, reflexivo, de calma. Subide conosco porque imos a falar de política galega con moita xente, imos a viaxar bastante e ata a divulgar. Son Pablo Rañales, o condutor desta autocaravana, e só podo invitarvos a que tomedes todos asento porque imos agora mesmo a polo primeiro programa, a hexemonía do Partido Popular de Galicia. Sempre o mellor a xente, o noso sentir o meu país. Son os verdes dentes cos que chegamos a... Monte do Faro, Chantada. É o espazo máis sintético do que imos a falar. Aquí resúmese gran parte da hexemonía do PP de Galicia. Perdidos na inmensidade de Monte do Faro, buscamos os ecos das romerías populares, neste punto onde confluyen as provincias de Lugo, Pontevedra e Ourense. Foi no seu momento un dos símbolos daquel Partido Popular Galego de corte autonomista. Aquí, en 1992, e ante 10.000 simpatizantes do partido, segundo un artigo de Xosé Hermida publicado en El País, falaba unha persoa que aparece e desaparece ao longo de todo o noso programa. Ese home é o núcleo desta hexemonía, un burato negro que engule todo o que hai ao seu redor. Manuel Fraga Iribarne. Don Manuel. Que rastros quedan dun acto que era en realidade unha comida xigantesca? Ningún. Silencio. Só hai o motor da nosa autocaravana, pero no 1992 podería soar algo así. Hai algo esencial para entender a figura de Fraga como político, a gastronomía. Nun mundo analóxico carente de redes sociais, Fraga empregaba a comida e as festas como a ferramenta de comunicación. Aí tecía redes. Eran espazos, as ferias de gastronomía e as festas do cocido de Lalín, as de Betanzos, para o intercambio social. A comida, o lacón, os grelos e o polvo garantiron moito do seu éxito. Levou ao máximo extremo o de ser popular. Escribe Manuel Rivas nun artigo publicado no 1991 en El País. Dende a chegada de Don Manuel, todos os acontecementos políticos, dende o sombrío mercadeo de tránsfugas, que chegou ao seu paroxismo coa proximidade das municipais, ata os pactos solemnes, teñen un común escenario: mesa, mantel e grelos. A gastronomía como acto comunicativo, porque todo comunica, tamén as alabanzas, a comida e as festas locais. Fraga comía de todo e con todos. Pero maiores da comida tamén houve outras posibles explicacións do seu éxito. Construir o que se denominou como maioría natural, a integración da dereita e centrodereita, tanto nacionalista como españolista nunha súa formación. Unha estrutura máis conservadora e liberal, pero impúdicamente galeguista. Gastronomía, gaiteiros, galeguismo. Todos en fugas de votos. Lonxe quedan os festíns como os que se daban en Monte do Faro.
Non hai grandes multitudes nesta política viral na que vivimos. Permanecen os recordos, porque hai algo indubidable. Fraga, como Partido Popular de Galicia, xa forma parte da mitoloxía política. Hai algo de ficción, de imaginario colectivo e de superstición arredor deles. O 25 de febreiro de 2006, Fraga cediu testigo ao seu sucesor, o mesmo que aínda está na Xunta de Galicia. As comparacións son odiosas, pero na miña cabeza, aloumiñada polo silencio de Chantada, resoa unha pregunta. Comerase igual de ben con Alberto Núñez Feijóo? ...1976. Esa é a data da fundación da Alianza Popular, unha agrupación política conservadora da transición española. Os seus promotores eran personalidades políticas que exercían a profesión durante o franquismo. A Alianza Popular era, en realidade, unha confluencia de varios protopartidos, de varias asociacións políticas. O seu presidente, Manuel Fraga, exministro de Franco. Durante los 7 años que tuve la honra de ser su colaborador inmediato como ministro, tuve una experiencia extraordinaria de este grande hombre, sin duda el mayor y el más representativo de los españoles del siglo XX y uno de los mayores gobernantes que hemos tenido en nuestra historia. Franco era un gobernante que sabía delegar, que sabía escuchar. En larguísimos consejos de ministros conocía los últimos detalles de los asuntos, que en negociaciones complicadas, como por ejemplo la de las bases norteamericanas del 68, con un trabajo increíble de largas horas de despacho, de leer y subrayar papeles, los conocía mejor probablemente que ningún ministro. Que en 7 años que estuve con él en estas reuniones, solamente una vez le vi reprender a un ministro, y era porque en esa misma reunión había de alguna manera atacado despiadadamente a otro. En definitiva, el haber servido a su lado constituye un gran honor y una gran lección para todos. Y esa lección de serenidad, esa lección de patriotismo, de haber luchado toda su vida para hacer una España mayor y mejor, es la que debe ahora presidir en estos momentos tristes y de, aceptando la decisión acertadísima que ha hecho de un sucesor, hacer todos piña junto de él para continuar la gran labor de la España de Franco de estos años, poniéndola a la vez a la altura de los tiempos. En 1981, nas primeiras eleccións autonómicas de Galicia, despois da dictadura, a Alianza Popular saía a palestra. O seu candidato é Xerardo Fernández Albor, pero o seu carón, na cartelería, xa se atopa un Fraga que vai gañando protagonismo. Albor logrará chegar con 26 escanos á presidencia da Xunta de Galicia. Que ven despois? 6 anos de mandato, o período máis corto en comparación cos seguintes protagonistas. Unha moción de censura do socialista Fernando González Laxe sacaría Albor da presidencia en 1987. É a primeira, e realmente a penúltima vez, que o Partido Socialista de Galicia estará ao fronte da Xunta. Dende o 1989, 8 anos despois das primeiras eleccións autonómicas, Manuel Fraga deixa a política española para dominar a Xunta. A primeira vez faino con Alianza Popular, pero despois chegan as siglas do Partido Popular, o que xa coñecemos. É a súa creación, ese partido aglutinador de sentimentos e visións, uniforme, completo, popular, pobo, aí quere chegar sexa como sexa. A partir de 1989, é dicir, en prácticamente toda a vida democrática de Galicia, o que se pregunta nas eleccións a maioría dos galegos é con cantos escanos conseguirá o PP a maioría absoluta. Y me siento profundamente gallego, que es mi forma de ser español, pero no le consiento a este señor que acaba de hablar que me dé lecciones de nada. Como dixemos ao comezo, como tamén refrenda o profesor Miguel Anxo Bastos, Fraga conseguiu evitar a fuga de votos a outros partidos. Construiu arredor do Partido Popular de Galicia a maioría natural, un discurso coa capacidade de xuntar unha soa forza ao centro e á dereita, a nacionalistas e a españolistas. O sentimento galeguista, de feito, foi clave para explicar a penetración do Partido Popular na poboación galega. Dende o galego como a ti que acompañou a Albor ata o presidente dun gran pobo, Fraga estivo cada vez máis asociado á cultura galega. Lonxe quedaba a postura do Partido Popular no resto do territorio nacional. Un home, Fraga, ao que lle cabía o Estado na cabeza, segundo Felipe González,
e cunha linguaxe tan directa que era material de recurso para os xornalistas. Sí. No, presidente, la chaqueta le queda... La chaqueta me trae sin cuidado. Yo tengo que buscar mi posición. Usted estira la limitadora que haga falta, que es muy distinto. Eso es posición. Vale. Increíble. Se ve el cable todo por aquí. ¿Qué quiere usted hacer? No, que no se vea el cable del micro. El micro. Ahora. Como cada ano, por estas entrañables datas do Nadal e do Ano Novo, enfrentándonos con... ¿Por qué no anda a ver la cámara? Esto es intolerable. ¿Quiere que usted esté quieta? No, la cámara no se puede mover una vez que empiece a leer. Toda mi vida, como he sabido, he dicho verdades sin condón. Pienso morirme sin ponerme ninguno. O único interregno de Fraga ao mando da Xunta foi en 2005. Non obtén a maioría absoluta por tan só un escano. Chega ao poder o bipartito entre Partido Socialista de Galicia e Bloque Nacionalista Galego, liderado por Emilio Pérez Touriño e con Anxo Quintana como vicepresidente. Todo isto despois dunha crise tan traumática para Galicia como a do Prestige. Fraga ten neste intre de historia, nos comezos do século XXI, 83 anos. Bo momento, poderíamos dicir, para herdar a coroa. O príncipe, o futuro Leviatán, tiña nome, Alberto Núñez Feijóo. En 2009, Feijóo non fai máis que continuar coa hexemonía do Partido Popular en Galicia. As cousas mudan, pero tampouco demasiado. Agora tamén se fala de xestor, administrador, moderación e mesura, pero segue aí o sentimento galeguista. Seguen as distancias entre o Partido Popular de Galicia e o Partido Popular a nivel nacional. Iso sí, cabería preguntarse se hoxe as distancias son máis grandes que antes. Saímos de Monte do Faro, camiño a Santiago de Compostela, xa cos datos, a cronoloxía e os feitos en riba da mesa da nosa autocaravana. Pero aínda quedan bastantes cousas no tinteiro. Por iso, entre parada e parada e gasoliñeira, Adrián Vázquez e máis eu mantivemos unha conversa con Xosé Luís Barreiro Rivas. Efectivamente, Pablo, ábrense as portas da nosa autocaravana e sube, sendo un placer para nós, o que foi vicepresidente da Xunta de Galicia. Ademais, en dúas ocasións, primeiro por Alianza Popular e logo polo Partido Socialista. Benvido a Carretando, Xosé Luís Barreiro Rivas. Encantado de estar convosco. Xosé Luís, se lle parece, ímonos remontar ao 1981. Sobre el Miño está Lugo, esa ciudad antigua a la cual dio su nombre un viejo dios. Al borde de ese río, tan gallego como ella, que lo paren sus tierras. Y está señora y alta, cercada por la muralla más hermosa que hicieron en el orbe los romanos. Desde los baluartes se asoma el alma al corazón de Lugo. Esa Lugo entre el Miño y las estrellas. Y al mismo tiempo puede ver a lo lejos los fríos montes en los que aúlla el lobo. Y qué cerca de los ojos la plaza Recoleta, en la que hay una fuente con tan dulce manar que apenas es rumor. O ano 1981 foi o ano, entre outras moitas cousas, das primeiras eleccións á Xunta de Galicia. Esas eleccións, Alianza Popular, que despois se coñecería como Partido Popular, chegaba tras obter un moi mal resultado a nivel nacional, no que era a cuarta forza política e só tiña 10 diputados. Xosé Luís Barreiro, como director de campaña desas eleccións, desas primeiras eleccións á Xunta, que nos pode contar da intrahistoria da campaña e tamén dese contexto tan negativo que, sin embargo, despois foi a antesala da primeira gran victoria do seu partido, do que era o seu partido, da Alianza Popular. Digamos que a Alianza Popular estaba naquele momento, se nos remontamos en vez de 1981, pois poñamos o caso 1979, a mediados de 1979,
estaba camiño do fracaso total, verdad? Xa fracasara varias veces no Congreso dos Diputados, dúas naquel momento exactamente, xa fracasaran nas eleccións municipales bastante notablemente e fracasaran nas eleccións europeas, nas eleccións autonómicas de Cataluña e o País Vasco. Non? O feito de que se producira, por primeira vez me parece que en España, a fichaxe dun politólogo para facer unha campaña, vai cambiar radicalmente aquilo. Vai non cambiar non só porque o politólogo facía ciencia política, e fixo, por certo, con moita liberdade, cobrando, por tanto, obviamente, era a primeira vez que se profesionalizaba algo, moita liberdade para plantexar as cousas, precisamente pola situación de dificultade que atravesaba a Alianza Popular, e con unha serie de acontecimentos que se produciron naquel momento que foron moi ben aproveitados. Senón non houbera sido posible que houbésemos pasado prácticamente sin solución de continuidade desde estar nunha posición que prácticamente se nos convocaba como partido testimonial a ganar as eleccións en Galicia e, por decilas de alguma maneira, non volvelas a perder en desamais. Non? E se indagamos un pouco máis, para vostede, cales serían as claves do éxito do que era o seu partido nesas primeiras eleccións? Pois varias cousas que cito moi rapidamente. Non? En primeiro lugar, digamos, algúns problemas da UCD na gobernación do Estado e no enfoque xa en tempos de normalidade, digamos, un pouco andando xa a transición de algunhas cousas fundamentales. Entre elas, o problema de Andalucía, que ao fin e ao cabo era o problema da recomposición autonómica e a exixencia do PSOE de subir a Andalucía á categoría de nacionalidade histórica ao 151, non soupo enfrontar ben ese tema a Unión de Centro Democrático e tuvolle altísimos costes desde esa perspectiva. En segundo lugar, aconteceu naqueles momentos tamén, digamos, a redacción do Estatuto de Autonomía de Galicia, a disposición transitoria terceira e o conflito derivado do dictamen da Comisión Constitucional do Congreso que obligou despois as conversas do hostal e a rectificación, a reforma prácticamente antes de salir do Estatuto de Autonomía. Eso foi o mellor aproveitado de todo canto fixemos. E en terceiro lugar, pois, digamos, unha serie de acontecimentos na organización do Partido de Unión de Centro Democrático na que interviran, entre outras cousas, obviamente interviría, sobre todo porque estábamos xa en 1981, o 23F, non? É unha serie de elementos que daban a sensación de que estábamos atravesando unha profundísima crisis das eleccións de Unión de Centro Democrático. Bueno, todo iso aproveitado de unha maneira minuciosa por a Alianza Popular, levounos primeiro ás conversas do hostal e finalmente a presentación nunhas eleccións na que fomos capaces de ganarlle as eleccións aquí en Galicia a Alianza Popular. A Unión de Centro Democrático. Era a primeira vez que a Alianza Popular ganaba unhas eleccións. Non había ganado nunca nada, verdad? E, por tanto, hai que vincular moito o futuro despois de Alianza Popular e inmediatamente despois o Partido Popular a este feito que foi casi, por decirlo así, un milagro, unha casualidade que agora moitas veces non se recorda. Se algo é recordado, seguramente sexa o eslogan do voso cartel electoral. O eslogan dicía galego como a ti. Foi un eslogan que foi recoñecido e que tivo unha gran rendibilidade electoral. Que nos pode contar deste eslogan? Cal é a súa intrahistoria, como xurdiu e por que cree que tivo tanto éxito? Tenemos que decir que o eslogan galego como a ti tiña, por decirlo de alguma maneira, dous sentidos fundamentales. O primeiro era, obviamente, este que vos acabo de decir, de pasar de unha perspectiva nacional e reactiva contra a Constitución a unha perspectiva de compromiso de goberno con unha comunidade autónoma determinada e sin cuestionar ningún dos contextos que había. A segunda é que naquele momento aínda pesaba moito a idea de que, por decirlo de alguma maneira, o nacionalismo en Galicia tiña que ir collido da man do que eran as expresións nacionalistas de País Vasco e Cataluña, que aquí fundamentalmente non funcionaban en términos electorales. E, por tanto, nós o que quixemos decir con ese eslogan era
Non non vimos aquí galegos a enseñarvos que hai que facer para ser galegos, como vos enseñan outros, que vos din cando sodes vos galegos ou non. Nos vimos exactamente na línea contraria. Imos copiar de vos o que hai que facer para ser galegos. Vos sodes galegos e, por tanto, xa sabedes ser. Non temos por que explicárvolo. Ahora, o que temos que demostrarvos a vos é que fomos capaces de aprender e de imitarvos nese punto ao mesmo tempo que facemos o que sabemos facer, que é política. E, por tanto, ese é o eslogan de Galego como a ti, que tuvo un éxito extraordinario, porque eu creo que foi capital no feito de darlle a volta á perspectiva de Alianza Popular de ser un partido eminentemente derrotado a salir triunfador nas eleccións de 1981, de outubro de 1981. Como se fai este eslogan? Pois moi brevemente, vamos a ver. Eu era politólogo, e cando xa tiñamos enfocado máis ou menos os temas cara a campaña, porque xa se fixera a reforma do estatuto das conversas do hostal, xa tiñamos reorganizado o partido. A isto direi unha palabra despois. A reorganización do partido xa estaba feito, entonces empezamos a idea de presentar un programa que empezamos bastante pronto. Eu fixen un documento que escribín como se escribía daquela, con un bolígrafo á man nunha libreta, verdad? Bastante grande, era explicando a serie de cambios que quería introducir na forma de presentar o partido, nas formas de presentarse tamén, falar en galego, falar dos temas de Galicia, asumir palabras novas que non estaban, os símbolos do país, empezar a meter, digamos, os clásicos da literatura do pensamento galego no noso discurso. Todo eso funo escribindo nun sitio. E cando cheguei ás páxinas de decir como sería o noso galeguismo, eu escribín isto que vos acabo de decir. Non temos que enseñarlle a xente a ser galegos, senón que temos que copiar deles para decirlle que non queremos ser ese galego requintado que ao final lles acaba resultando lonxano, alleo, e que queremos justamente transferir ao partido esa maneira de ser galego. Escribín aquilo e non lle dei máis importancia que cando decía o que lle queremos decir ou queremos ser galego, temos que decir queremos ser galegos como a ti. Creo que estaba en plural, galegos como a ti. Entonces, cando fixemos o primeiro traballo de campaña, fixemos un concurso entre algunhas campañas moi importantes de carácter nacional para ver que nos presentasen a base dunha campaña para ver a quen lle contratábamos realmente o funcionamento da campaña. Me parece que foron 6, e unha delas chegou coa fotocopia do meu, daquela fotocopia ainda era unha cousa moderna, verdad? Chegou coa fotocopia do meu escrito, estaba á man, eles levaran á man, el tiña o feito xa nunha diapositiva, proyectou a diapositiva con un rotulador pintado alrededor unha línea, un círculo vermello, non? E dixo, a campaña é esta frase, galego como a ti. E aí, eu escribín a frase, pero non a escribín como un eslogan, estaba no medio dun relato de como plantexar unha campaña. E el convirteuna, o lela, convirteuna con un rotulador vermello nun eslogan. E iso foi tal. Despois tuvo moitos traballos e moitas líneas de acoplamento á campaña. Se nos adentramos un pouco na etapa fraguista, o galeguismo, como ferramenta discursiva e comunicativa, volveuse aínda máis evidente. Cales, ao seu xuízo, son os elementos que articulan o galeguismo na época de Fraga? A ver, hai un cambio. Hai un cambio que eu teño descrito en algún sitio, non me acordo onde, pero teño escrito en algún sitio. Folclorízase moito. É dicir, que faise un galeguismo populista, por decirlo de alguma maneira. Os gaiteiros, verdad? As gaiteiradas estas das tomas de posesión e todas estas cousas, os choros diante do hino e todo isto, eu creo que se folcloriza moito, non? E que perde calidad. Pero non ten contrincante, por tanto, vaille funcionando bastante ben. Eu compareino a unha tendencia que estaba ensayada na política española a principios do século XIX,
cando se empezou a producir o declive da restauración, empezou a producirse digamos, a fragmentación da política que dou lugar ao advenimento da República. Non? Estamos falando, pois, a partir dos anos 1910, 1915, por aí, prodúcese un movimento que non me acordo ahora mismo como se chamaba, non me acordo, pero quero dicir que eu escribín sobre el, que estaba inspirado nunha idea que se lle atribuía a un cardenal da Iglesia Católica que se chamaba Herrera Oria. Non? Herrera Oria era partidario de aproveitar os recursos de identidade como elemento de compactación das organizacións sociales e políticas. El era un político de vocación, aínda que nunca fixo política. Non? E, por tanto, estaba empeñado en xenerar modelos de organización moi basados en elementos identitarios. A Acción Católica é un deles, verdad? E o outro é, obviamente, os partidos que empezaron a xurdir entonces, pois identificándose coa maneira de ser do povo e dándolle unha enorme importancia á cultura do campo, á cultura da aldea, ao paisano é o que leva a alma do ciudadano, etc. Eu creo que a primeira parte era, o do galego como a ti, era un proceso máis científico e, por decirlo de alguma maneira, institucionalizado, non? E o segundo é máis popular hasta o meu punto de vista populista. De tal maneira que eu creo que eso non foi unha correcta xogada do Partido Popular, non? Pero que, en todo caso, evidentemente, seguiu dando resultados porque non tuvo contraposición de ninguna cousa. Pudo a ter con Coalición Galega, pero Coalición Galega fracasou. Pero ese é outra razón porque Coalición Galega fracasa por razóns obviamente distintas das que levarían ao análisis deste asunto. Pero eu creo que hai un cambio a partir dos anos 90, que Fraga chega facendo, por decirlo así, ese galeguismo sentimental da empanada, da feira, do paisano, de me voy a comer e a patear las aldeas. Bueno, eu creo que esa é outra cousa que non lle dou mal resultado, obviamente, como está demostrado, pero non era unha continuidade estricta da situación anterior. De tal maneira que eu creo que cando aparece o tema da boina e del birrete e todo eso, hai unha degradación do modelo de galeguización do Partido Popular. Pero esa é a miña opinión, xa vista como politólogo, porque eu naquele momento xa estaba na universidade. Bueno, ten vostede que perdoar porque esta parte da entrevista tocáballe facela ao meu compañeiro Pablo, que locutou antes, pero non sei onde se meteu, a verdade. Vou un momento, porfa. Perdoade, que estaba cos cafés. Café con leite para Xosé Luis, café ao largo para ti, Adri. Retomemos. Xosé Luis, se camiñamos pouco a pouco do pasado ao presente, que fixo o Partido Popular de Galicia para manter a súa hexemonía no período posfraguista? Fálase de xestor, de moderación, pero quizás con menos folclore. Disminueuno, pero disminueuno por unha vía que eu creo que foi un pouco equivocada. E é que fixo unha mestura de galeguismo e yuppies de Madrid, verdad? E, por tanto, pois, de alguma maneira, levouno a que en determinados aspectos, como é, por exemplo, a cuestión do idioma, a cuestión da cultura, etc., non acertou de todo. Pero non lle fixo, evidentemente, ninguna falta tampouco, porque seguimos na mesma. É dicir, o conxunto da oposición ao Partido Popular en Galicia está moi fragmentado, moi dividido, e non ten unha alternativa a isto. A única alternativa que hai, obviamente, é a do BNG, que a do BNG, ao facerse desde a izquierda, é moi complicado nun país de dereita. Non queremos obviar nesta conversa, Xosé Luis, o papel que xogan os medios de comunicación tamén nesta relación coa propia estructura do Partido Popular, que pensa que é un factor máis a engadir tamén ao dominio, a construcción da hexemonía do Partido Popular de Galicia? Eu, evidentemente, desde o momento en que ten un poder moi grande durante moitos anos. Non? Vamos a ver, non creo que isto sea un fenómeno distinto, salvo agora do que pode estar sucedendo en Madrid, por exemplo, pero non en Barcelona. É dicir, se nós collemos o País Vasco ou Barcelona, a situación da prensa é menos independente ainda que aquí, verdad?
e, por tanto, menos, bueno, non diría prensa independente, está menos situada no modelo de poder que aquí, non? Perdón, está máis situada no modelo de poder vasco e no modelo de poder catalán que aquí. Entre outras cousas, porque está moito máis intervenida, hai medios públicos, hai todo eso, e, por tanto, desde esa perspectiva non é diferente. Eu creo que só hai neste momento unha pequena diferencia dese nivel, o sea, dándome a razón en que aquí hai unha coincidencia da prensa máis lida ou máis potente sobre o modelo que o Partido Popular produce para Galicia, pero creo que eso é a consecuencia de que é un sistema de poder moi estable. Foi estable durante 40 anos. Cúmplense este ano, non? E claro, esa estabilidade de 40 anos é evidente que xenerou moitísimas, porque se ahora mesmo falamos, en vez da prensa, se falamos das organizacións empresariales, ou se falamos da posición da Iglesia, ou se falamos de tal, evidentemente responden á estrutura de un poder moi presente, moi estable, moi fixo, que non tuvo máis que incidentes, pero non perdeu nunca as eleccións. Vostede dicía que o Partido Popular a medio e curto prazo ten a garantía de que vai continuar gañando as eleccións. Non obstante, como se explica que non teña un desgaste electoral cando é un goberno que non é capaz de resolver problemas estructurais como pode ser o avellentamento da población, o desemprego xuvenil, e que incluso tivo que enfrontarse a polémicas bastante mediáticas como pode ser a fotografía do presidente Feijóo con Marcial Dorado? Bueno, vamos a ver, o desgaste en política prodúcese, a ver, é famosa comparación entre o arte romano, verdad? E a política no sentido de que hai horror vacui, verdad? Non pode haber vacíos, non? Ti cando te vas dun partido teste que ir a outro. O país ten que ir a outro tipo, podes te ter, pero o país non se ten. E, por tanto, tes que ir a outro lado. E a oferta en Galicia é, por decirlo de alguma maneira, moi ñurre, verdad? Non é competitiva co Partido Popular. Non é en ningún orden. É dicir que, por exemplo, se nos collemos o resultado, por exemplo, do bipartito Quintana Touriño, pois evidentemente non anima a que se siga por esa vía, non? E, por tanto, pois hai que poñelo aí en que, en primeiro lugar, o PP non comete moitos erros. Evidentemente, se facemos unha comparación entre os resultados e os ideales que podría haber, pois evidentemente Galicia non foi nunca gobernada nas súas estructuras, por exemplo, se nos pensamos neste momento na distribución da población, nos mecanismos agrarios, se pensamos na planta municipal, está todo sin tocar, verdad? Preguntamos para que queren as maiorías absolutas que van 8, que eu recorde ahora mesmo, non? Por tanto, para que se queren as maiorías, se non é para intervir a fondo. Eso é verdad, pero se se mira en relación a comparación que se fai con outras comunidades, con outras zonas de España e con o mesmo goberno de España, o goberno de Galicia non é malo, non é malo. De tal maneira que, bueno, vai escalando pouquiño a pouco na súa posición dentro do país, a pesar de que ten algúns defectos estruturales grandes, como a cuestión demográfica ou o envellecemento da población. E, por tanto, desde esa perspectiva, non se produce un cambio se non hai realmente, digamos, se non hai unha sustitución ventaxosa, polo menos á vista da xente, do poder que está establecido. E eu creo que ese é o gran problema, que nós ahora mesmo, isto que decía, a ver, collede a explicación da Feijóo na última campaña electoral, verdad? O yo, o 7. E xa está. É dicir, que eso é matemáticas, non é un eslogan, nin é nada. É matemática pura, o yo, o 7. Entonces, pues claro, dos cuales algúns eran 7 a súa vez, 7 por 7, 49. ¿No? Entonces, pues claro, nós ahora collemos as mareas e collemos estas experiencias, xa tenden a resposta dada, pero eu doubola tamén. O profesor e tamén politólogo Miguel Anxo Bastos apela, bueno, un factor moi positivo no feito de que non haxa este desgaste á organización interna que vostede mencionou, diseñada en clave electoral,
e cunha alta penetración no territorio. Pero que outros factores positivos do partido actual, do partido de Feijóo, destacaría vostede para manterse? Eu creo que hai un fundamental que é unha certa identificación do país con... hai unha certa identificación, ou búscase sempre unha certa identificación do país con unha forma de facer política. Despois hai variacións sobre ela, pero por decirlo de alguma maneira, ese funciona como punto verde dun televisor, o que cando se che empezan a descompoñer as cousas, ti volves sempre a un sistema. Isto é un pouco o que pasa en Galicia, hai unha identificación enorme co Partido Popular, de tal maneira que collede outra vez o bipartito Quintana-Touriño, e vedes que ao final quiso ser unha mala imitación do Partido Popular, porque unha parte importante de todas as súas bravuras que iba a facer nin as siquiera intentou, verdad? Non as inaugurou, porque tuvolle sempre medo a que unha maneira de gobernar distinta os alonxase do electorado en vez de plantexarlles o sentido dunha alternativa positiva. E, por tanto, esa identidade que está no principio de Galegos como a ti, eu creo que está ben collida, está ben copiada, está ben tal, está feito a medida do galego medio. O galego medio, ao mellor non hai ningún que sea exactamente o Partido Popular, pero é onde está a inmensa maioría dos galegos. Despois hai, evidentemente, para un lado e hai nos para outro, pero o galego medio está nun punto que copiou o Partido Popular á perfección, un poder que non molesta, tampouco fai grandes revolucións, etc., moi estable, e a partir dese momento eu creo que aí está a clave fundamental. Non funcionaría sin estrutura organizativa, pero esa combinación de identidade e estrutura organizativa de momento é imbatible. En canto aos factores negativos, que considera o que se podería decir que falla ou que pode mellorarse notablemente no Partido Popular de Galicia? A ver, antes non lle fallaba, váame a exageración da expresión, antes non lle fallaba nada. Ahora fallalle un pouco o electorado urbano, é dicir, dá a sensación de que o Partido Popular está padecendo unha quebra de imaxen que non é a quiebra de Galicia, senón que é a quiebra do Partido Popular a nivel estatal, que en Galicia se materializa especialmente no mundo urbano. En canto a mirada ao futuro, ao Partido Popular do futuro, que ameazas pensa que pode atoparse o Partido Popular de Galicia? Non, a mellor, non atisbar un futuro pos-Feijóo, digamos, como se atisbou un futuro pos-Fraga? Esa é a clave do problema ahora mesmo, ese é o problema que ten, non? Pero o problema só tiña cando se sucedeu a Fraga e non lle ocorreu nada. É dicir, a sucesión de Fraga por Feijóo foi casi un paseo militar. Todo o mundo creía que Fraga era imposible de sucederse. máis imposible que Feijóo. Feijóo neste momento non ten sucesor e, por tanto, se se producira neste momento calquera quiebra que obligara a ir a unhas eleccións e Feijóo non pudera ir, o PP podía ter un disgusto coyuntural de unha ou dúas legislaturas. Podría terlo. Pero ese problema era moito máis grave no momento da sucesión de Fraga e non se produceu. Entre outras cousas, había un problema para organizar a sucesión que chegou a haber 4 sucesores a un tempo determinado. Acabaron facendo aquilo a través dun formulismo institucional do partido, dos congresos, etc., e acabaron ganando as eleccións nunha sola legislatura. E, por tanto, eu creo que ese é un problema real. Todos os liderazgos moi asentados, moi grandes, o de Feijóo agora é en términos obxectivos, é dicir, leva 4 maiorías absolutas e volveu a estrutura de partidos en Galicia ao punto original da transición. Pum, non queda nada. Había máis partidos ao principio da transición no primeiro Parlamento de Galicia que no de agora. Por tanto, por decirlo de alguma maneira, millorou aquela transición inicial. Pero, por tanto, digamos que a transición, canto un líder está moi asentado, é máis difícil de facer. Tamén, continuando con esta mirada para o futuro, que campaña teria que facer ou que teria que facer ese bloque nacionalista galego, por exemplo, para poder disputarlle a hexemonía ao Partido Popular de Galicia? Solo pode facer unha cousa que é centrarse. Vamos a ver, eso entendeu no Quintana, pero non foi capaz de facerlo. Por decirlo de alguma maneira, vamos a ver, eu sempre xogaba nas miñas clases con tres bloques, non? Un bloque grande, que era o Partido Popular, que estaba situado á dereita. Un bloque un pouco máis pequeno, bastante máis pequeno, que era o Partido Socialista,
que estaba no centro, e un bloque moito máis pequeno daquela, que estaba, era o Bloque Nacionalista Galego. A única fórmula que ten o partido de que o Partido Popular non xogue con ventaxa naquilo que dixemos antes, de que hai un xogo de controversias entre a izquierda que nunca acaba afectando a posición da dereita, é que a bisagra se poña no centro. É dicir, que o bloque se poña no centro. É que, por tanto, pudera nun momento determinado funcionar como unha bisagra. Que quere decir unha bisagra? Que pudera pactar a dereita, pudera pactar a izquierda e incluso pudera pactar vencendo coa dereita ou coa izquierda. Ahora, eso non o pode facer, de tal maneira que na hipótesis de que haxa un goberno de izquierdas, aínda que houbo dous intentos que parece que non, pero sempre se produciron en momentos en que a izquierda non podía gobernar. E cando a izquierda lle aparece a posibilidade de gobernar, sempre pasa o bloque á izquierda e o Partido Socialista gana no centro. É dicir, non hai ningunha posibilidade de que o bloque gane unhas eleccións nesta estrutura ideolóxica. O que pasa é que o bloque ahora pensa que analizou mal a crisis de Quintana, e o bloque pensa que cando lle foi mal a Quintana, lle foi mal porque non lle foi tan mal, foi o mal que lle tiña que ir, verdad? Pensa que foi porque se correu hacia o centro. Non foi por eso. E, por tanto, desde esa perspectiva, eles teñen a idea de que, facendo agora alianzas con Bildu e todas estas cousas que os poñen na vía do nacionalismo máis radical de Esquerra Republicana, de Bildu, etc., xa nin siquiera contando co PNV nin con Converxencia, que aí é onde van a sentar o seu crecimiento. Non, porque a sociedade galega, cando vexa que pode chegar ese partido ao poder, retírase. Porque unha parte importante do voto que ten ahora mesmo é, por decirlo de alguma maneira, castigo ao sistema. Non me gusta ningún, non me gusta o PP, non me gusta o PSOE, e entonces fagolle rabia, doulle rabia, verdad? Facendo crecer o PSOE. Pero cando chega o momento de decir, cando chegan as eleccións que se diga o Partido Popular ten posibilidades de perder, no bloque de izquierda volva a ganar o PSOE. Pois moitas gracias, o solista sería a parte final deste carretando, desta entrevista. Moitas gracias pola súa presencia e tamén por atendernos neste pequeno proxecto. A hexemonía do Partido Popular de Galicia permite que nos aproximemos á teoría política. Imos profundizar cos politólogos da nosa autocaravana, temos a Julio Iglesias e a Yannick Juncal, sobre as etapas da política galega máis próximas. Pero para iso necesitamos ir ao máis esencial, ao núcleo, que é un sistema de partidos e cale a súa importancia. Yannick, a miranda parte das nosas democracias, dos nosos sistemas democráticos europeos, parten disto dun sistema de partidos. Por qué? Que garantiza este sistema? Bueno, ben é certo que nun primeiro momento temos que adicarnos a definir que é un sistema de partidos, non? Un sistema de partidos é as relacións conformadas entre os partidos máis importantes dun sistema político determinado dentro dun Estado, dentro dunha comunidade autónoma neste caso. E, bueno, como xa sinalaba Sartori, é preciso determinar que partidos forman parte do mesmo, porque non todos os existentes son importantes dende o punto de vista da influencia política. El dá tres criterios que é importante ter en conta, sendo os seguintes: a posibilidade de formar goberno, a capacidade de veto e a capacidade de coalición. Dentro destes sistemas de partidos aparecen distintas clasificacións e aquí, no sistema político galego, pois podemos facer unha clara determinación, non? Atopámonos con un sistema de partido predominante, non? Onde o Partido Popular de Galicia non é un partido único do sistema, pero sí que copa a meirande parte do electorado. E, polo tanto, bueno, pois un sistema de partidos pois garante que a xente se poida conformar as súas ideas ou reunir as súas ideas en torno a unhas siglas e ser representadas a través delas.
Se aproximamos a mirada ao sistema de partidos galego, xa un poquinho máis aló, atopamos que está desvedido dende o análise politolóxico en 3 grandes etapas, a prefraguista, a fraguista e a posfraguista. Julio, aí que características definen a cada unha? Sí, eu creo que queda ben claro que o sistema de partidos galegos está dividido en 3 etapas. A primeira etapa, que pode ser recoñecer como a prefraguista, recoñécese como unha fase temperá de institucionalización do sistema de partidos, na que se atopamos un predominio claro da dereita, aínda que está fragmentada interna e externamente. Ademais, existe a debilidade do Partido Socialista de Galicia para facerlle fronte á dereita e para crear un propio liderado forte internamente. Na segunda etapa, que podemos recoñecer como a etapa fraguista, o PP xa se converte en hexemónico, cando chega a Fraga ao poder en 1989. Tanto ollos electorais como no plano discursivo, basado no feito identitario e aproveitando a debilidade dos nacionalismos de esquerdas, que daquela eran marxinais e case antisistema. A partir de aquí, consolidarase o sistema de partidos galegos como un sistema de partidos predominante, como dixo antes Yannick, cun único paréntese entre 2005 e 2009, que é a experiencia do bipartito. Posteriormente, o PP renóvase logo da súa loita interna, coñecida como a loita entre birras e birretes, que culmina coa elección de Feijóo. Coa chegada de Feijóo ao poder do Partido Popular, o modelo fraguista nacionalista desaparece. E por último, temos a terceira etapa, que, como xa dixen antes, abandónase o nacionalismo fraguista e óptase por emerxer a figura de Feijóo como un líder administrador e xestor. Aparecen uns coletazos multipartidistas ca erupción de Alternativa Galega de Esquerdas que acaba por desaparecer, non sendo quen de construir unha alternativa real e efectiva ao Partido Popular. Falábamos nas dúas vosas intervencións do sistema de partidos predominante, pero exactamente é, digamos, a prolongación dun partido político no poder e, polo tanto, a adecuación ás estructuras electorais, non? Entendo. Sí. Ese sería o concepto como tal. Sí. Utilizando tamén a Sartori como noso politólogo cabeceira neste falando do sistema de partidos e partidos, el entende que un sistema de partidos predominante é aquel na que un partido obtén un apoio amplo e maioritario da maioría de electores e que lle permite gobernar con maioría absoluta, nun marco onde se dá o pluralismo político. El considera que para que se dé o feito de ter un sistema de partidos predominante é necesario que ese partido acade cando menos 3 maiorías absolutas consecutivas. En Galicia, como xa dixemos, temos un partido de sistemas predominante, na que o Partido Popular impúxose en votos e escanos en todas e cada unha das eleccións celebradas ao Parlamento de Galicia. Ademais, logrou a maioría absoluta en 8 dos 11 comicios e únicamente perdeu a Xunta, como dixen antes, de 2005 a 2009. Este feito pon de manifesto o carácter pechado da estructura de competición polo goberno no sistema de partidos galego. A hexemonía do PP e a debilidade de oposición para facerlle frontes populares evidencian que estamos ante unha clara predominancia e hexemonía do PP dentro de Galicia. Ademais, a pesar da irrupción de partidos rupturistas como a Alternativa Galega de Esquerdas e Marea, podemos ver que o Parlamento de Galicia é moi estable e que a competición electoral virra en torno ao PPDG, o PSDG e o BNG. Vale, de acordo. Agora, producto deste sistema de partidos predominante, temos tamén unha construcción cultural alrededor do propio Partido Popular de Galicia. E aí temos, por exemplo, un artigo moi interesante na Xanela firmado por Roi Pérez, e tamén quero comentar estas bases, non? A construcción cultural do Partido Popular, a mímise xunta partido con vos, coas vosas perspectivas. As vosas opinións, interésame sabelas. Comezamos por Yannick, logo imos con Julio. Bueno, creo que cabe destacar un pouco o fío do que xa diversos autores poidaron confirmar, e é que o Partido Popular de Galicia non está conformado para a xente de Galicia, senón está conformado dende a xente de Galicia para gobernar. É dicir, non lle brinda un partido, non lle vai un partido cos intereses a xente, senón que colle os intereses da xente e se constitúe, non? Debemos plantearnos aquí unha pregunta: que sucedería se a Alianza Popular nesas primeiras eleccións autonómicas non gaña? Tería hoxe esa importancia a nivel nacional? É dicir, é un partido que se conforma en Galicia e que
ten o seu impulso aquí en Galicia para despois chegar cara ao resto de España. Pero bueno, como comentabas, ben é certo, o Partido Popular de Galicia ocupa o centro, é o que reparte o xogo e coloca un pouco os actores en función dos seus intereses de cada momento, non? Se ben é certo que hoxe nos atopamos cun bloque que está máis á esquerda que nunca, pois isto ao Partido Popular de Galicia interesa lle sinalalo porque, bueno, electoralmente lle repercute. A maiores preguntábasme pola institucionalización do partido, non esa confusión partido-xunta. Eu creo que non é ben así. Gustaríame facer un pouco alusión ao que confirmou o profesor Barreiro Rivas, non, na súa intervención. E é certo que é un partido que está institucionalizado, pero que en ningún momento confunde o que son as institucións co que é o partido, porque eso xa sería caer en maiores problemas, non? En definitiva, cando levas tantos anos nunha institución, pois a calquera persoa lle pode costar realizar unha diferencia, pero esta diferencia sí existe, sí é notoria. Julio, en comparación co que decía Yannick sobre a construcción cultural do Partido Popular de Galicia. Si, eu, pola contra, discrepo, xa que creo que o Partido Popular foi quen de completar o acto político por excelencia, como decía Roy no seu artículo na Xanela, que é vincular os seus propios intereses particulares cos intereses do país, non ao revés. Ademais, creo que o Partido Popular é hexemónico en Galicia porque foi quen tamén de construir a identidade galeguista en torno ao seu propio partido. E foi quen tamén de rearticular o galeguismo en torno a un eixe conservador e regional. A mí gustaríame reparar, sí, aquí un pouco no que comentou Julio, non? E di que consigue vencellar os intereses do partido aos intereses dos galegos, non? Eu creo que é máis ben ao revés. Quer dicir que o partido colle os intereses dos galegos e a partir de aí se construe. É o que comentaba o profesor Barreiro Rivas, repito. É un partido que consigue instaurarse a través de todo o territorio, non? E sempre me gusta facer alusión a unha parte que sempre comenta nas súas clases o profesor Rivera Otero da Facultade de Ciencias Políticas, que sempre di que o Partido Popular de Galicia ten xente, apoderados e interventores para ir a todas as mesas electorais e coa xente que aínda lle sobra dalle para cubrir todo o que aínda lle falta ao Partido Socialista de Galicia e ao Bloque Nacionalista Galego. Co cal, é dicir, non colle ou non fai chegar á xente as súas intencións, senón que colle as intencións da xente e as transforma nese mandato que se ve gañando as eleccións autonómicas todas as veces que se realizaron. No que sí que estou de acordo contigo é que no que acabas de decir que o PP é o actor político con máis arraigo en Galicia e que é capaz de mobilizar a todos os votantes e simpatizantes en cada unha das campañas electorais que se celebran. Bueno, perfecto, chicos, porque xa creo que así falamos do sistema de partidos político predominante, sabemos o que é, entendemos tamén o propio sistema de partidos xa nunha noción máis abstracta, e marchamos, polo tanto, a continuar coa nosa viaxe. Sabemos, ademais, que a figura de Fraga é incluso nuclear para a clasificación teórica politolóxica en Galicia. Moitas grazas por participar e continuamos, seguimos comprendendo a importancia da teoría politolóxica no noso sistema político galego. Grazas. Grazas. Chavalada, non vos durmades tampouco, que esta parte non foi para tanto, non? Estamos recibindo xusto agora, de feito, estou comprobando, a información do noso corresponsal, Román Varela. Anda facendo as súas aí por libre, xa sabedes, completamente a súa bola. A ver que temos por aquí, un momento, imos a trastear coa radio. Aí está. Imos a escoitar, a ver que comenta. Das 313 igrexas galegas nas que o PP aspira a comandar a Eucaristía, só 15 se declararon ateas da relixión albertina nas pasadas eleccións autonómicas. Saímos agora ca nosa autocaravana cara as estradas secundarias para comprobar como de forte segue a ser a hexemonía do Partido Popular en Galicia e tamén para pulsar se existen algunhas eivas que poidan facer perigar esa hexemonía no curto prazo.
Miguel Tellado, secretario xeral do partido, sinala que a ideoloxía do mesmo, que abarca desde o centro cara a un espectro amplo, é clave para poder ter un claro dominio do territorio. Nos ocupamos un espectro ideolóxico moi amplio que vai dende o centro do espectro político ata a dereita, ocupando plenamente todo o espacio, de forma que non deixamos que a dereita nosa naza ningún partido, e ocupamos unha posición central no tabuleiro, coméndolle boa parte do terreo electoral ao Partido Socialista. Non? E eu creo que esa forma de entender a política fai que teñamos unha base electoral moi amplia. Non? Logo eu creo que somos un partido interxeneracional, se nos vota transversalmente en todas as franxas de idade. Somos un partido interclasista, non representamos a un sector da poboación cun nivel de renta determinado, e eso o ve claramente cando asiste a un mitin do Partido Popular, como temos seguidores, temos afiliados, militantes, simpatizantes de todos os extractos sociais. Non? O Partido Popular de Galicia ten en torno a 100.000 afiliados en toda Galicia. De forma que estamos presentes en todos os concellos, estamos presentes en todas as parroquias e, polo tanto, temos un gran músculo electoral, non? Porén, a ninguén se lle escapa, tampouco na cúpula do Partido Popular Galego, de que o seu dominio no terreo urbano cada vez é menor. Isto vese claramente cando, malia os problemáticos gobernos que tiveron as mareas nas cidades, o PP non foi quen de recuperar ningunha. Miguel Tellado sinala que isto non é un factor novo, senón que vai no propio ADN do partido desde o día da súa fundación. Bueno, eu creo que a Galicia máis urbana foi a que sempre se lle resistiu máis ao Partido Popular de Galicia. Esa é a verdade, non é algo de agora, é algo, eu creo que poderíamos dicir que das últimas décadas, non? Sempre tivemos moitas máis dificultades. Probablemente porque non fomos quen de atopar en cada lugar unha persoa suficientemente recoñecida, coa carisma necesaria para poder triunfar e aglutinar esa maioría de voto, non? Un partido que sí que está recuperando terreo no ámbito urbano e que presume dos seus modelos de cidades é o Bloque Nacionalista Galego. Allariz, lugar no que leva gobernando o tempo o Partido Nacionalista, foi un dos poucos lugares de Galicia no que o PP non foi a primeira forza. A súa alcaldesa, Cristina Cid, sinala diferentes motivos alrededor desta victoria, pero para ela o máis importante é presentar unha alternativa viable ao Partido Popular. Nos levamos anos con un proxecto posto en marcha que obtuvo resultados que eu creo que son evidentes e obxectivos, non? E a xente eu creo que, pues viu que se poden facer as cousas de outra forma e que o proxecto de Allariz é un proxecto que con outra escala diferente, pero que pode ser extensible ao resto do país. A alcaldesa considera que o modelo da súa vila é exportable ao resto de Galicia. Asemade, ao seu xuízo, ve probable que o seu partido logre algún día arrebatar a hexemonía ao Partido Popular arredor do país. As cousas están cambiando e que o BNG vai a poder ser unha forza hexemónica no país. Eu creo que esa idea, que se dan ahora mismo todas as circunstancias para que eso poda ser posible e que poda ser así, e lógicamente a aspiración de cualquier forza, efectivamente, pues sumar. Outro concello no que o BNG obtivo a vitoria nas pasadas eleccións autonómicas foi Corcubión. Este municipio da Costa da Morte foi o único de toda a provincia da Coruña no que o PP non obtivo o primeiro posto. O voceiro do BNG na vila, Lois Lado, non se mostra sorprendido arredor deste resultado. Home, a ver, nós pensamos que o PP non fixo méritos en Corcubión en todos os anos que leva gobernando na Xunta de Galicia, non fixo mérito ningún para gañar en Corcubión, que debido á labor que fixo o BNG durante moitos anos, obtendo a alcaldía, mantendo a alcaldía, e despois na oposición que fixo sempre unha oposición construtiva e levando sempre ante a Xunta de Galicia ou incluso ante o Estado as demandas veciñais. Que, a ver, hai moitas alcaldías do PSOE na Costa da Morte e despois do BNG, non? Que hai, como é o caso de Zas, por eso eles non deberían aquí ter absolutamente nada, porque é que todo canto prometeron non fixeron nada. Non obstante, é innegable o dominio que ten o Partido Popular arredor de toda Galicia. E cada un achaca a diferentes motivos. De feito,
O propio lado sinala que realmente os bons resultados que obtén o PP en Galicia non se deben en sí ás súas tarefas de goberno, senón a unha extensa rede de contactos e favores. A que se debe a hexemonía? Pois eu creo que a clientelismo, máis que nada, me entendes? Porque, a ver, eles non fixeron grandes cousas en Galicia, ainda que Feijóo se dá de bo xestor e tal, as probas están aí. Do seu mesmo partido, a alcaldesa de Allariz, Cristina Cid, considera que o Partido Popular na máis obtén ese dominio cando se realizan as eleccións autonómicas. Efectivamente, bueno, pues hubo unha maioría absoluta aí, pero creo que en estas autonómicas xa se viu que esa maioría que a pode perder, o sea que hai cosas que empezan a moverse. Se falamos no ámbito local, estamos falando de que a maioría da población galega no ámbito local non está gobernada por o Partido Popular, porque non gobernan nas grandes cidades, e prácticamente en ningún sitio, de grandes vilas e grandes cidades, e, por tanto, hombre, creo que aí hai unha hexemonía que máis ben está repartida, non? Un dos cambios que máis podería afectar a correlación de forzas en Galicia sería o paso do bastón de mando de Feijóo a outro membro do seu partido. Porén, o secretario xeral do mesmo, Miguel Tellado, desbota esa cuestión e amósase tranquilo ante ese posible acontecemento. Ese escenario nos obrigaría a celebrar un congreso de sucesión e elegir que persoa se encargaría de liderar o partido e liderar esa nova alternativa, non? É verdade que nós non estamos pensando en eso de ninguna das maneiras. Estamos logo nun momento no que a nivel territorial os tres partidos que agora se sentan no hórreo están loitando por conseguir esa hexemonía que a día de hoxe parece pertencer ao Partido Popular de Galicia. Aquí conclúe o primeiro programa de Carretando, o podcast de divulgación politolóxica e xornalismo interpretativo da Galpolitik. Pola nosa primeira viaxe atopamos os antecedentes do Partido Popular, a importancia da estructura dun partido nas súas victorias, a mitoloxía arredor de Manuel Fraga, os conceptos de sistema de partidos e sistema de partidos predominante, e ata comprobamos as pulsións desta hexemonía do Partido Popular de Galicia no contexto local. Isto é todo, e esperamos que non fora pouco. Mas aínda queda camiño que recorrer e moitísimo que mellorar. A autocaravana de Carretando seguirá a súa viaxe.